de verdad, teño que darlle razón a esas voces que dicen que está saturado, sobre todo de Sarria para diante, ven moita xente, porque está moi limitado. Iso de que a xente colleu faga o camiño de Santiago con 100 km na máis, cada un ten que facer os que poda, os que queira, nadie vai marcar unha distancia, pero iso trae unha contracorriente, que trae que todo o mundo veña a Sarria a empezar, e, de verdad, Sarria beneficiase, pero mínimamente. Os pueblos beneficiados son os posteriores. Por exemplo, Porto Marín, podedes ir mirar, en Sarria hai xente, que é un pueblo grande, xa ten xente en por sí, pero en Porto Marín ferve de peregrinos. Eses mesmos saíron de Sarria. Algúns quedáronse, poucos, pero moitos, porque hai moitos que veñen e chegan no medio de transporte, en tren ou autobús, e xusto chegan a Sarria e empezan o camiño. Porque aquí veñen onde a nós, igual pola credencial, ás 2 da tarde, que se van correndo para Porto Marín, pensa que se acaba o mundo. Eu creo que agora no Brao, sobre todo no Brao, é contraproducente, porque podeche dar un ataque, unha insolación, podeche dar moitas cousas que a calor é moi traccionera en todos os sitios, pero no camiño tamén. Sempre houve un mercantilismo, pero cada vez máis, porque a xente viu un filón de un negocio, e moita xente, hai de todo, hai xente que respeta e aprecia moito os peregrinos, pero esos mesmos peregrinos están estropeados por moito xente que ven de vacacións confundindo o camiño de Santiago con as vacacións low cost, con as vacacións, eu que sei, para hacer unha despedida, cousas así, ves grupos de pequenos que non respetan os demais, con radios de música funcionando a tope, que o camiño é para vir máis ben espiritualmente, pensando, para encontrarse un a sí mismo, para un ver que necesidades, que errores comete na vida ou que debe facer na súa vida. Eu podo che dicir que eu vin esa espiritualidade tan moi forte, vina cando tuve a ocasión de ir a Japón, e foi ao camiño de Shikoku, e ali sí hai espiritualidade, e chegas a templo en templo, todo o mundo rezando, todo o mundo en silencio, todo o mundo vai ao seu. Aquí, aos pobres xente, as que veñen para ir ao seu, vense entorpecidos por grupos de chavales, non é que non deben vir os chavales, que deben vir, pero nos colegios deixanos como un escape libre. Eso é unha cousa que estropea un pouco o camiño. Pero sí, mira, a min o que me gustaría do camiño de Santiago é un gran problema que temos que son, axudan e noutro caso crean problemas, que son os políticos. Un político tamén lle pasa o mesmo con o hostelero, non fixo o camiño moitas veces, e non sabe o que fai, fan verdadeiras locuras. Coller e asfaltar os camiños, ao loco, iso é unha cousa que non é normal. Un camiño hai que rehabilitalo, pero para iso hai hasta ahorros as terras, rehabilitalo en terra, que un peregrino anda mellor neso, que nun asfalto ou nun cemento, sobre todo ahora no Brao, que cocen os pés. E as ampollas son moi difíciles de curar. Hai cousas que debían pensalo. Non digo que fagan mal de todo, porque fan outras cousas moi ben, que tú pides unha axuda que dunha cousa que eles como vexen que é boa ou necesaria, axudanche. Pero en cambio, esas cousas fanas sin consultar con nadie, entón se expoñer ali unha señal do que sea, póñena. E iso non se debe facer así, debe ser consensuado. É máximo consensuar máis, que xa en Galicia de momento estáse, pero consensuar máis que as asociacións do camiño. As asociacións do camiño creáronse como conservadoras e luchadoras polo camiño, e limpieza e todo. E iso pasou a mau política, a mau de empresas privadas, empresas que ganan cartos, donde unha asociación facía altruistamente. Eu creo que, non me estou dicindo que lle quiten o traballo ás empresas, pero debían ser un pouco máis reservados, un pouco máis cuidadosos. Si, a formación é moi necesaria, sobre todo nos camiños, no Camiño de Santiago e no francés máis que en ningún. Bueno, supoño que nosotros tamén pasará isto, pero é unha cousa que desconozco, porque hai que formarse, hai que saber varios idiomas. Non vale con falar galego solo ou castellano solo. Hai italianos, hai americanos, hai xente que fala inglés, e nós, a veces moitos, desconocemos
picoteamos, dicimos 4 palabras que non son as cómodas, pero non temos, eu, por exemplo, non dou tido unha conversación amena con un inglés ou un alemán. En cambio, aquí, miña compañeira Celsa, si fala correctamente con un inglés, con un francés, entonces, pois claro, eu vexo a diferencia, noto en min grandísima. Xa, de feito, cando estamos os dous, eu normalmente atendo español e ela atende, pois, estranxeiros. É unha cousa que recomendo a todo o mundo que monta un albergue ou se dedica a un local de hostelería no Camiño. Sabes que lle recomendo, pero xa hai moitos anos que lle recomendo isto, que primeiro que faga o Camiño, xa non lle digo máis, pero que faga as etapas de Galicia, polo menos, para que sepa que cando ven un peregrino, porque ven cansado, porque ven sudoroso, porque necesita que o atendan, porque aquí moita xente, ahora xa menos, xa a xente, claro, o peregrino trae cartos, pero antes eran despreciados, eran casi apestados, igual hasta, que vou non dicir que é moi fuerte, pero hasta a propia iglesia. Ora, cando viene un negocio, carallo, son todos buenos gente. E eu creo que son boa xente igual con negocio que sin negocio, son personas. Eu, un peregrino, vexo como unha persona. A parte, vexo unha persona con gran valor de facer o camiño polo interés que teña ele, porque hai moitos motivos. Cada un fai no seu motivo, non é un motivo tipo, cada un ten o seu. É unha cousa, perdona que te diga, pero é unha cousa que se puxo de moda, isto é verdade. Hai modas ya de peregrinar con can tamén. Eu vexo a ben, pero o que vexo mal é que ainda hai poucos sitios preparados para admitir cas. E o que se teñen que dar cuenta os peregrinos que veñen con can é de facer as súas pre-reservas en tempo, porque tú vas a un albergue, se és unha persona, sin problema. Se levas un can, igual non te deixan entrar, porque non todo o mundo admite, non hai a conciencia que ten o dueño do can, hai a conciencia de que é un bicho, de que é un animal. Eso é un pouco delicado. Bueno, esa sempre houbo a peregrinación a cabalo. Eu acordome de pequeno, moito máis antes que a xente con cas. A xente que viña con cas, se vían os cas por aí, en lugar de apartalos ou mimalos un pouco, tratábanos como a un can, tratábanos mal. En cambio, o cabalo sempre se viu un aprecio de a xente que vai a cabalo, xente que xa ben preparada, que gasta moito, porque peregrinar a cabalo non é o mesmo que peregrinar con can. E despois, xa xente que se ten reservas e cousas ben feitas. Para min, o valor principal do Camiño de Santiago é que se faz o camiño con unha forma de reconhecimento, de recollimiento, de tal, é encontrarte a ti mismo. Tú mismo non sabes como eres antes de facer o camiño. E o facelo é unha lección. Sabes despois diferenciar moitas cousas. Sabes ser, quizás, máis humano. Por iso, aos hosteleros, lles recomendo que fagan o camiño algunha vez, porque así veránse nun trato de tú a tú, non nese trato diferente que temos as persoas, que é unha cousa inconsciente, pero témola. Sí, precisamente sí. Na miña casa teño 2 cas, son 2 pastores labradores. Eso sí, eu teño un sitio preparado para eles. E teño 4 gatos. E convivo con todos conviven na casa, exceptuando os cas que non lles permito a entrada na vivienda. Os cas prepareilles un sitio que me costou ben prepararlo, para coa súa comida, coa súa agua, coa súa caseta aislada, con todo, porque un can, se tes un can, é como se tiveras outra persona ao teu lado. Entón, tú tens que apreciarlo, ou senón para que o queres. Eu non son unha persona de coller e comprar un can. Eu, por exemplo, comprei o primeiro comprei-no porque custaba esa raza e tiñame que facer con ela. Pero despois o segundo xa foi un intercambio entre un compañeiro e eu. A cadela a montar, entón eu quedeime con un perro, o cual o teño, que non foi dicir que tengo un perro para explotar negocio, non, que eu non quero un negocio cos cans. Eu co can o único que quero é aprecio e cariño, non outra cousa. Son como a nós.
sea, non teñen, os cans só teñen un límite de entrar na casa, pero eles mesmos nos ven, por exemplo, comendo unha comida, o que sei, un churrasco, pois xa están alerta a cando se está recollendo. Cando se está recollendo xa saben que é a súa parte, e xa se poñen sentados ali, pero non se veñen á mesa, non se teñen moita educación, quizás igual máis educación que a nós. Home, para min os valores é algo que hai aí que a veces por desconocimiento non aprecias. Un valor, pois é, por exemplo, considerar aos demais igual que a ti, sea quen sea. Hai que considerarlo con respeto, con educación, como a ti. Se a ti te gusta que te respeten e que trates ben a unha persona, que te traten ben, tú tamén tens que tratar ben. E despois é un valor que, non sei, se a veces peco del, eu axudo a todo o mundo. Teño que levar un desengaño moi grande, senón o meu principio é axudar a todo o mundo. Sí, home, muchísimos. Tú fíjate un animal, un can, por exemplo, un can ou un gato. Tú a un gato tócase, reñes, espántalo, e nunca che se volve fiar. Hai que acaricialo, hai que tal, e despois, eu teño un exemplo na miña casa. A miña muller dice ao gato, ten os nombres aos gatos, e dice, fulanito, vai detrás dela, como un can, para aquí, para ali, para outro lado. E os cans igual, os cans teñen acostumbrados àquilo, e, bueno, chego e saltan por min arriba, sin problema ningún, pero en canto digo, está quieto, non... O sea, quizás teñen un mellor concepto de valor que a xente, quizás, o que calquera animal. Ora, vamos, a última de gato.